vamos a ver, imos a facer unha ruta interactiva. Primeiro, paramos aquí, que tamén podíamos facer na cruz, pero bueno, como nos quedaba para cortar un poquinho máis, para ver o que é Muxía, como está situada o que é a propia vila. Entonces, unha pregunta que sería interesante, que vemos agora Muxía, pero realmente, primeiro, pensar por que se creou Muxía. Ese é interesante. Por que se creou esta vila aquí? Porque as vilas podían se crear nun sitio ou noutro. Entón, o motivo, primeiro, porque se crea aquí. E segundo, sería preguntar onde se crearon as primeiras casas. É dicir, vemos Muxía, pero cal é o núcleo dos primeiros que se asentaron aquí, que era xente atrevida, porque sabedes que Muxía é batida polo mar e polo vento. E agora, claro, temos estradas, temos protección polos edificios e tal, pero antes era toda intemperie. Entón, isto era un areal, todo o que estamos aquí, era unha duna. Pero alá había outra duna. E para ir de Muxía, simplemente a Moraime, teníamos que atravesar estes areais todos. Aquí había 3 praias. Había o que é a Ribeira do Capitán, que conhecemos, despois viña a Praia das Lanchas, e despois viña a área da Cova, que é que estamos agora máis ou menos nós, a parte despois do que é a Praia da Cruz, que xa quedaba fora de Muxía. Muxía acababa na Cruz, por aí está o cruceiro. Antes, posiblemente, do cruceiro, habría unha pedra, unha cruz, que era como se marcaba os límites das parroquias. É dicir, o que sería a Praia da Cruz, xa era Moraime. Era moi pequena, é das parroquias máis pequenas de Galicia. Si é interactiva... É Moraime das máis grandes. Entón, vamos á primeira pregunta, perdón. Primeiro, por que se crearía esta vila? A ver, cal sería o motivo porque veu xente a instalarse aquí? Sería polo mar. Sería polo mar, efectivamente. O mar é unha... Pero, efectivamente, Por a convivencia. A convivencia, bueno. era por aproveitar un recurso. Era por aproveitar un recurso. Primeiro viría xente da aldea a coller mariscos aquí, a pescar e tal, como que non se instalaría. Pero cando empezou efectivamente a pesca a ter un certo valor xa comercial, e entonces, a máis o comercio marítimo, que viñan barcos facendo ruta polo Atlántico, como fan agora, pero barcos pequenos, paraban nestes sitios, e entón era unha oportunidade do comercio. Eso foi o motivo polo que se creou Muxía, como se creou a maioría das vilas, como se creou Camariñas, Fisterras, e casi todas se crearon na Idade Media. Primeiro, que está, sabedes que nesta casa, que agora é nova, pero houve unha casa antigua que vos vou enseñar, que podedes pasar por aí. Unha foto que seguramente que vistedes, que é do noso gran fotógrafo Ramón Camaño, do ano 20 e tantos. Entón, poder ir pasando para que vexades, hai unha casa que hai de casa onde estuvo Rosalía con 16 anos. E entón nesta casa onde estuvo Rosalía. resulta que estuvo unha persoa, unha escritora moi importante. Sabedes quen foi? Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, efectivamente. A pregunta é, sería, que fixo Rosalía de Castro aquí en Muxía? A que veu? A Romaría da Barca. Eso, claro, home, unha romería tan importante, efectivamente. Veu aquí, sabedes que Rosalía de Castro, claro, non era de aquí, non? Que era de Santiago, Padrón e por aí, pero resulta que veu a Muxía. É porque veu tamén, aparte de vir a romería, porque era unha romería moi importante, veu porque aquí ela era amiga da familia de Pondal. Era moi amiga de Pondal, e tamén da familia. Entonces aquí nesta casa vivía
o médico que trouxo o apelido Avente para Muxía, don Leandro Avente Chans. Este señor, que era de Laxe, foi a familia de Pondal tamén, pois veu aquí destinado de médico, estuvo moitos anos e tuvo un lote de fillos. Era onde estaba a saída, vos vedes como era Muxía, estaba moi ben trazada, as rúas de norte a sur para cortar os ventos. Entonces, despois, cortando esas direccións, están os carreixos de comunicación co mar, pero claro, necesitábase, os carreixos non pasaban ben as embarcacións, necesitábanse espacio máis amplo, como este, por exemplo, onde estaba a Rambleta ou a Rambla, para subir no inverno as embarcacións e chegaban a esta plaza. Hai fotos a onde imos agora. É dicir que había que subir as embarcacións para... Bueno, vede pasando aquí estas dúas fotos, vemos aquí como era a Praza da Constitución antiguamente, que non cambiou tanto, bueno, algunhas casas sí, pero consérvense, pues, estas dúas casas consérvense, esta da esquina tamén, aquela non. Xa, estes eran dos casinos, non? Un casino, sí, o casino que lle chamaban casino das dereitas. Este era e o outro E estaba o outro, digamos, foi o casino de sempre. E esta... Mira, do casino. Mira, do casino. Esta é a casa como estaba a casa de... Esa casa. Como era a casa de López Avente. Sí, a casa Un casino, mira. Do poeta. Gonzalo López Avente, el poeta de aquí de Muxía. O casino é onde vas a buscar. Sí, pero las tragadoras son... Agora son un pouco ¿Te acuerdas? mira, Aí había unha pedra que tiña pasa de ¿Te acuerdas? esta no pero muro non había foto, claro. de cerca de San. Está ali. Esta era a casa, que era a casa. Ai, La casa onde, esa, casa onde viviu, nacer non nació aí. Sí, señálale aquí a Onde viviu, López Avente morreu aí tamén. Bueno, Este era o consello. Sí, ese era o antigo unha concello. pena, pero unha casa moi bonita. Mira, señálale aquí Bueno, este. entonces aquí simplemente fixádemos que este era o centro de Muxía. Era a praza principal, a praza da Constitución, é onde estaba a casa do Concello, do Ayuntamento. Vedes, era esta. Está cambiada, pero era esta, a casa do Concello. Tiña aí un balcón con unhas bandeiras, e aí daban os discursos que andaría. Entón, ese era o Concello. E despois aquí, pois facíase todo o que era a vida comunitaria. Aquí era a praza de vender o peixe, era a praza onde se facían as festas da barca, agora parecenos moi pequena, pero daquela era a praza, era onde se viña as primeiras, sabedes que Muxía ten moitos problemas de agua, entonces non tiña agua, sobre todo cando chegaba o verán, porque no inverno, bueno, pois sale agua por todos os lados, pero cando chega o verán escaseaba moito, e tiña moitos problemas, por iso trouxeron a primeira traída de agua deu de Sorrente, e había dúas fontes, unha aquí na praza e outra no Cabo da Vila. Bueno, sabedes, vos sabedes que cando digo o Cabo da Vila, sabedes que quer dicir o Cabo da Vila, que significa? Que quer dicir o cabo? Pois, cando os mariñeiros din, pásame ese cabo. Sabedes o que quer dicir? Acorda. Desapareció casi todas as cosas. Pero tamén pode indicar que a corda ten un final, verdad? Bueno, pois iso é o asunto. Cabo da Vila, quer dicir, era onde acababa Muxía. O Cabo da Vila, ese é novo. E o Cabo de Grixa, onde ímos agora, no cruceiro, era o comezo. É dicir, Cabo da Vila, Cabo da Grixa, o comezo. Cabo da Vila, o final. E aquí estamos no centro. Lógicamente, estamos na rúa principal, a rúa real. Cando se facía a festa da barca, pois os chiringuitos e todas as atraccións poñíanse todo por aquí, que non ten nada que ver con antes. Vendíase froita, vendíase erva para os cabalos, vendíase cousas limoadas, bueno, cousas máis naturais nese aspecto. E entonces aquí había, xa vedes, polas fotos que vemos, como eran as casas daquela época. Pero se vos fixades nunha das fotos, fixadevos como vestía a xente daquela época. Os vestidos que tiña, todos tiñan pano na cabeza as mulleres, os homes gorra, é dicir que non tiña nada que ver como imos vestidos hoxe, nada. Pois ese tamén é moi importante saber como vestía esta foto e saber de cando é.
tamén estamos vendo fotos que son de primeiro do século XX, é dicir, fai 100 e poucos anos. Unha foto que había da Ribeira, que non vos enseñei, que se vían uns rapaces aí xogando, que eu tiña por aquí, era un dos primeiros fotógrafos que tuvo aquí, que chamábase Xosé Lastres. Posiblemente fora, non sei se irmán ou parente de Manolo Lastres. Quitou unhas fotos, unhas postais que andan por aí e que son moi interesantes, porque son as primeiras fotos que temos de Muxía, para que sabes como vestía a xente tamén, non? Esta era, como lo vemos, chegar ali. E aí, máis aquí, que algúns se recordan, porque eles acordanse todos, por iso dicía eu, que a xente que veña de Muxía que tamén conte algo. Aquí, pois aí tiña o despacho aquí abaixo, e pois tiña unha característica desta casa, que era que tiña un balcón en T sobre o que é o porto, que era debían ser de propiedade de aquí. A mí contaba o meu pai, non? Así que le acordábase do pai de López Avente, que era don Francisco García, que era da familia dos Garcías, de familiares teus tamén, seguramente, non? E que tiña un barco que facía negocios con América, o que se fixera rico. Sei que acordábase o meu pai cando era pequeniño que andaba polo balcón como se estivera no barco, non? Así, paseando ao longo do balcón, e pois tiña encima do que é hoxe en día o porto, había así unha cousa para diante, non? El, o pai, movíase aí por aí todos os días, como se estivera nun barco, e iso desaparecido, claro. Pois aquí fixeron a recepción cando foi no 1971, e fixeron homenaxe o día da letra, dedicaron o día das letras galegas, foron ao cementerio, fixeron ali un ramo de flores, el facía, creo que eran 8 anos que morrera, fixeron ali unha ofrenda, e despois viñeron aquí a recibirnos, porque a irmán ainda vivía, Julia, recibirnos aquí, e despois foron, hubo pola tarde no cine un salto literario e tal. Pero, por la... Ya estamos de niños, que son de 70. Mirade, unha pos que tedes cando fui o ano 71, cando fui os das letras galegas dedicados a López Avente, eu tiña 10 anos, e acórdome, porque, claro, é un acto que estaba o alcalde, viñan os militares, o cura, e, bueno, era unha cousa que chamaba a atención, non? E nós tiñamos todo, era todo en castelán, na escola, pero ese ano, houve un mestre que era Xoan Navarro, que logo deu nos clases a nós, que xa daba tamén galego na escola. Eu acórdome que a súa muller, que logo tamén foi unha escritora en galega, que é Ana María... Deixar pasar o coche. Que fomos a clase de primeiro de eso, nós estábamos en cuarto de primaria, e fomos a primeiro de primaria, e vimos libros en galego, así, o gallego tamén se escribe. Pois depois, cando máis tarde, o mestre tamén dixo, a ver, vai facer unha redacción para a tarde para que vale o galego. E todos nos puxemos de acordo, dixer, o gallego non vale para nada. Pero depois descubrimos que é a nosa lingua, e que hai unha cultura que se expresa, é a nosa dignidade, non? Pero bueno. Bueno, pois este é o cruceiro do Cabo da Grisa. Sabíamos que era porque era o Cabo da Grisa, porque era, ao final, a Grisa era onde está, ao lado da iglesia. De aí ven o topónimo. E é un nome que hai que recuperar, o Cabo da Grisa. É dicir, escribe López Avente ao seu irmán, que estaba emigrado desde daquela en Sudamérica, Horacio Bermúdez. Entonces ele explícalle onde naceu. Este dato é moi importante, porque sabemos máis ou menos adivinar onde naceu López Avente. E di así: un día como a hoxe, o 24 de marçal do ano 1878, que foi cando naceu, ás 4 do serán, dille a hora tamén que naceu, que cadrou en domingo con feira en San Isidro, se sabes que refire a San Isidro de Quintáns, abrimos ollos á vida. E pola fiestra da casa do Cabo da Grisa, que moraban meus pais, que é onde vivían aquí os pais,
Ollei claramente un auto cruceiro que no seu cume agoniaba un mártir cos brazos sin cruz. Aquel día escuitei a rasodia máis sublime e fíxeme segredo. Pillei un laúde e con ele o lombo boteime a cantar polo mundo adiante. Quer dicir que fíxose como poeta, como dieron. Pero aquí dinos que viu o cruceiro. Logo, se ve o cruceiro, lógicamente, tiene que ser unha catástrofe. Deixamos que lea a poesía, despois interpretamos un pouquiño o que di. Non pasa nada. Venga, no, veña, ti podes. Estás en familia. Claro. Ti do cabo da Grixa, meu cruceiro, unha historia me ensiña do pasado, na que un home pasou por embruxado e chorou na carea prisioneiro nun calaro currucho do seu povo, arrimado das raiolas do sol, que vin primeiro de cote cando os meus ollos che miran. Ven as sombras que incesantes virían das Contanos unha historia do motivo do que foi aquí, porque di, unha historia me ensina do pasado, na que un home pasou por embruxado, é dicir, un home que o meteron no cárcere ou reprimiron, e chorou na cadena, bueno, estuvo no cárcere, prisioneiro, xa liberto, unha vez que sabe que é libre, do aldraxe mentireiro, que fora unha mentira, ergueute agradecido nun calado corruncho do seu povo. Quer dizer, que foi unha ofrenda que un señor que o prenderon por unha calumnia, que realmente non fora verdad, e despois, os cruceiros a veces efectivamente por estes motivos, había por moitos motivos, pero un deles era eso, un ofrecimento. Vedes as ménsulas que teñen estas portas, que non quer dicir que sea medieval, pero está nos indicando que é unha porta antiga. E vémola na das Beiras, onde está ali a información ao turismo, aquela sí que é máis antigua, xa se ve pola forma que vai ser. Bueno, que observedes que esta casa é unha casa antigua, e aquí un patio, como teñen as casas. Está o tanatorio por aí, porque tenían un sitio a mellor máis arriba. Se iba ao Campo Santo, tiña que estar sempre separado do povo. Bueno, daquela non, eso foi máis tarde, despois sí que era obrigado. Sabedes por qué? Que non solamente pasa en Muxía, mirad a Galaxia, onde está. Hai outras máis, onde estaba tamén a DC, que non estaba ali, ou a de Corcubión, que agora está abaixo, porque a trasladaron, pero estaba nunha ladeira do monte tamén. O motivo era de que antes, sabedes que viñan povos xente navegantes pola ría e iban a roubar, collían o que había, claro, a saquear, pero aos mariñeiros non lle podían saquear nada porque non tiñan nada. Aquí era as iglesias, porque as iglesias había sempre pezas importantes de ouro, de prata e para protexelas o que se facía era alonxalas un pouco da costa, para poder que non estiveran inmediatamente, e iso é un motivo de que a esta iglesia, como a outras moitas, como a maioría, a de Caión tamén estaba lá arriba, onde está agora os milagros de Caión, non estaba abaixo, despois trasladaron, no caso de Muxía non me trasladaron para o povo, pero o motivo é este, de estar aí no alto, e aquí, sabes como se chama este barrio? A Jurita. Claro. E sabes por qué? Por que se chama Jurita?
É unha torre de vigilancia, unha garita. Garita. Vende garita, vende garita, unha garita. Sabes que é unha garita? É un local Sí. onde se pon alguén, é unha garita. é un soldado, ou protexendo cun arma, bueno, de vigilancia, é un local de vigilancia. O que pasa que foi derivando de garita, que como tendemos a cerrar, dicimos moito truita, pois cerramos e dicimos burita en vez de garita. Pero era un sitio aquí, posiblemente, que tamén había enlace, o que é o Adro, esa parte de aí, posiblemente houbera un sistema defensivo para proteger a ría, a entrada da ría. Esos canóns que apareceron algúns por aí, por a... enterrados, algunhas gambletas, Como está dentro da defensa, non? porque un precedente dedicoulle un poema a esta furna de aquí, a furna da Rechinola, que non sabemos moi ben a ver que é a Rechinola. Pois a muller do Rechinolo. Bueno, tamén, é verdad, a muller do Rechinola. É un pasado. Pero estamos dicindo de onde ven o nome ese, de Rechinola. Ou non? Claro, eu ando buscando, non me aclara, non me dou aclarado tampouco. Parece ser que ten que ver coas esas aves viaxeiras como as anduriñas e por aí. Son paxaros, sí, Un sí. paxaro dese tipo, non? Que debía facer aquí un niño ou ter, bueno, algo relación con esta furna, non? Ele dedicalle un poema bonito, moi bonito, aquí, a esta furna. Pero bueno, aquí tamén, aparte de comentar algo sobre a furna, tamén é interesante porque nós vimos agora camiñando cara ao santuario da Barca e non vemos a barca, verdad? Non se ve, hasta dar aquela curva. Entonces, cando damos a curva, vemos o santuario. Sabedes como se chama a curva? Cando xiramos era, chamase a curva da reverencia. Por eso yo non Porque xusto, cando romeiros ou da que xente ven camiñando, non ve o santuario. E moitos preguntan, pero onde está? Que claro, está, que non vemos o santuario. E cando chegaban ali, vían o santuario e faría unha reverencia á Virxe, ao santuario. Entonces aí ven a curva da reverencia, como dicía Camaño, e como dicía, non sei se tamén os de Muxía, supoño que os vellos, porque Camaño debe unha de coller tamén de xente daqui de Muxía, antigua, a mellor son nomes que se van perdendo sin darnos conta, pero que son nomes moi significativos e que é importante conservarlos, non? E outra historia importante que se ve daqui, que tamén agora non lle damos moita importancia, pero é o faro, o Cabo Vilán. Esa proa que enfía aí cara ao norte, e entón é unha, bueno, todos, aínda que sea de Camariñas, pois sabemos que É o mellor de Muxía, Temos aquí un Augusto, Camariñán, aquí. efectivamente, Bueno, hai que ver tamén. que é espectacular. Para min é o mellor faro de España sin lugar a dudas. É posiblemente dos poucos, non, é verdad, porque se mira onde está feito, na que un riba dese petouto de pedra, a ser capaz de facer construir esa obra é impresionante. Claro, viñeron cuanteiros especialistas, xa sabedes, de Cotobade, de Pontevedra, cuadrillas inteiras que viviron en Camariñas, e que ainda hai un nome en Camariñas que chaman o Pión da aldea, porque ali tiñan unhas casetas onde vivieron estes e quedaron por aquí casados algún. Aí están os Cuiñas, de aquí de Muxía, tamén de por aquí. Quedaron aquí e casaron aquí. Bueno, aparte de eso, entonces, que destacaba? O Faro Vilán tuvo luz eléctrica desde que se fundou, no 1896. Desde a creación, foi o primeiro faro de España que tuvo luz eléctrica. Antes alumeaban con aceite, con gasóleo, con distintas, pero luz eléctrica. Sin embargo, ali puxeron unhas máquinas de vapor producindo corriente, ali diante onde está ahora a esplanada, e esa luz era a que daba electricidade para o faro. E claro, aquí estaba todo a oscuras, non había luz ninguna. A luz aquí chegou nos anos 30, a Muxía. Por lo tanto, que pasa? Pois que chamaba a atención de todo o mundo cando calquera que viñera por aquí de noite, un foco de luz como era o Vilán, pois chamaba a atención, despertaba. Incluso un escritor, Labarta Pose, de aí de Baio, que viña a Barca, escribiu un conto sobre a romería da Barca, el mete tamén no diálogo o da luz, porque lle pregunta que raio, que é aquel raio de luz que alumea tanto.
referíanse ao Faro Vilán. E López Avente tamén... Dedicou López Avente un poema ao Faro Vilán. Pero vamos, imos a ler o da Rechinola. O primeiro de Rechinola, que é o de aquí abaixo. Despois te mirando por nós. A Rechinola. Tes nome de páxaro, Rechinola. Rechinola do verso da soedade, que o rexo mar agarimoso arrola. No seo da tua auga de sublimidade, pule un acello, brila unha raiola, fuxe un eco a voar en liberdade. Furna de Rechinola, con penedos redondos e puídos polas vagas, e as ardentías que removen medos dentro do peito con remorsos, fagas e pecado mortal dos teus segredos, e a dor terrible das artegas bragas. Na brancura da espuma do teu alento escribe carácteres misteriosos que só descifra refugando o vento. O fogo dos desexos arenosos que son lóstregos aviva o pensamento. Latexa no teu sangue e nos teus osos. A tua moura boca, negra arca, que guarda nos follos do teu cego afán, olla a luz do muiño do vilán, que sente o fervor místico da barca. Pero no santuario, frente ao faro, teus soños ao mar canta a rola. Miña amiga, tes nome de páxaro. Furna da Rechinola, Rechinola. Moi ben. Estamos aquí no lugar sagrado de Muxía. Lóxicamente, antes de crearse este santuario, houve un santuario anterior, pagano, que está claro que foron estas pedras que vemos aquí, porque se nos chaman hoxe a atención as pedras como este dos Cadrís ou aquela que se estaba movendo, a pedra de Avalar, pois lóxicamente, se hoxe nos chaman a atención, hai miles de anos chamaría máis atención aínda. Entonces, houve un culto anterior ás pedras anterior, e o que se fixo a Iglesia Católica, a través posiblemente do monasterio de Moraime, foi cristianizar este lugar e fundar a primeira capela, que non é esta, non? Houve outra anterior. Entón, este é como un santuario sagrado de culto ás pedras. Por que se lle rinde culto ás pedras? Pois por moitos motivos. Pode ser pola súa forma, como vemos, unha forma chamativa, pero pode ser tamén por un motivo de que a pedra significa o sólido, o estático, o que non cambia, o permanente, en diferencia do que é o que varía, o que cambia de formas, o que é perecedeiro. Entonces, nós queremos agarrar a algo que é permanente, a algo que é, digamos, para sempre, para toda a vida. E as pedras teñen ese valor, o valor da fortaleza, da dureza. A romeira. Na romeira, bueno, a romería, a barca, é moi importante, como xa sabemos todos, non?
A romeira, cun ramo de flores ven a romeira, chorando as súas dores pola ribeira. Polas portas abertas da ermida, adianta a riada de ofertas feitas a santa. Sen o ramo de flores, marcha a romeira a cantar seus amores pola ribeira. Monza de flores bravas para Nosa Señora da Barca. Moi ben. E tamén hai un... supoño que será unha anécdota, pero bueno, é unha historia. Está bastante pesado e para os nenos e nenas que tamén, que non, despois, para que digan, xa non volvo máis, porque foi moi aburrido. Bueno, entón, aquí ver é unha parte importante de Muxía, o que é a zona da pel. Saber primeiro, vos sabedes por que lle chamarán a zona da pel? Non sabedes? Pel que é? A pel, efectivamente, este é a pel. Era pel. Bueno, pois está ben saber que saibades, sobre todo os que estades medrando, que son de su futuro, saber por que chaman estas todas as aldeiras, o coído tamén da pel, é todo isto, non? A fonte que hai aí. Bueno, a pel seguramente lle veña, non tampouco temos un documento que diga que é exactamente así, pero bueno, hai algúns datos que poden orientar cara a ese significado. Cando viñan a romería da Barca, había como dous camiños, un que era o camiño oficial o que viñan todos os romeiros, e había outro camiño que viña a aquelas persoas que mellor que podían ter algún tipo de contagio, e entonces non podían ir polo camiño principal para non contagiar, porque era moi distinto agora. Con os contagios había moi poucos tratamentos e a xente morría de contagio, non? Entón, pasaban por outro camiño, que tamén relacionan ese camiño cos malatos, que tamén hai os malatos en Ferrol, e pois pode significar onde estaba este tipo de xente que tiña enfermedades contagiosas, como a lepra ou outro tipo, non? Entonces era un camiño alternativo, non quer dicir que a mellor non viñan tamén outros remedios, se fora solamente para... Pero bueno, os que tiñan algún tipo de enfermedad, que os decíanlle que tiñan que ir por outro sitio, non? Para non contagiar. Eso era posiblemente para que os rapaces non se acercaran a mí, e os pais non querían que foran por esa zona. Ese é o motivo da Sala do Perello. E contas algunha lenda de que aí viviu un zapateiro, porque se sabedes que os zapateiros eran tamén sempre pícaros, entre os almanaques que tiñan os zapateiros, así moi, non? Con, bueno, pues, imágenes que ao mellor non eran tamén para ver os nenos, pois entonces a lenda ten relación do zapateiro con esa lenda do mal, que é o que dicir, e daí ven, entonces, o que é a Sala do Perello. Bueno, e despois aquí temos tamén unha das cousas que é un patrimonio importante de Muxía, moi importante, que son os muros das hortas. Vos sabedes por que facían eses muros tan altos aí nas hortas? Porque para facer unha división dunha horta podías facer un muro pequeno, como que están así sentados. Que vos parece? Porque farían eses muros así altos. Que? A separar as hortas, claro. A separar eran, sí, eso é unha función. Para que non lle fuéramos... Pero tiñan outra función, que era os ventos, efectivamente, para proteger os cultivos. Se vos vedes unha foto antigua de Muxía, vedes que todo este monte era leiras todas divididas. Aquí aproveitábase hasta o mínimo espacio que houbera de terra. Hai algunha leiriña que vedes que ten un penedo no medio e un pouquinho de terra, pois ese tamén andaba unhas poucas patacas. E o monte de Enfesto era todo leiras tamén, todo, porque claro, había moita xente xa en Muxía e non había que comer, e sobre todo patacas.
cereais non se daba, nin millo, nin trigo, pero os coleiros, efectivamente, e as patacas sí que se daban moi ben, ou cebolas, e bueno, entonces aproveitábase todo, e as hortas pois protexíanse por esos muros. Decir, o icono de Muxía máis importante, entramos en Muxía, é o Monte Corpiño, non? Bueno, tamén, pois eso pode ver que antes podía aparecer algún cadáver momificado, que é dicir, que estaba moi ben conservado e que se adoraba. Un enterramento que houbera, e iso pode ser un dos orixes do topónimo do Corpiño. De aí podía vir o Corpiño, igual que o Corpiño de Chorente, dese significado. E, lóxicamente, foi cristianizado xa hai moitos anos, poñéndolle unha cruz que se pintaba de branco para que destacara. Aí ven esa historia de cristianizar o lugar. Tamén, claro, este lugar queda moi cerca do santuario. Por eso, se era un lugar, que dicíamos, aquí do Perello, ou da sala do Perello, era un lugar que tiña máis ben co demo e había que apartar dele. Por eso era e este non se cristianizou, pero Corpiño se cristianizouse como se dicía a cruz. Monte o Corpiño. Penedos altos penedos, do Corpiño vixiante, sodes como meu amor, tristes, barudos e grandes. Cantas veces, dende o cuarto que estades, sufriches impasibres o furor dos temporales. Nin os ventos que arrincaron, doridas queixas os mares, nin durias medoñentas das frecuentes tempestades. De movervos unha vez, penedos impertuables, de movervos unha vez, foron hasta hoxe capaces, que sodes altos penedos do Corpiño vixiante, o mesmo que o meu amor, tristes, barudos e grandes. Moi compara os penedos co seu amor, pero tamén como fai relación ao que dicíamos das pedras, a dureza, a permanencia do que é a pedra, non? Eso, a estabilidade, con respecto a outras cousas que son inestables, que son volátiles e que pasan. El tamén ten esa referencia. Móxena. Polo camiño da pel vai para a barca unha nena a verse se cura unha pena que padece por mor del. Aos pés de Nosa Señora, que está embarcada no altar, vese o vivo escentilar das vagoas que a nena chora. Polo camiño da pel volta san da barca a nena e trae no peito a móxena vermella dun carabel, monza de flores bravas para Nosa Señora da Barca. Bueno, Moi ben. É curioso, que houbera tanto mar que fixera, pois, cando entrara o mar na barca, e cando eu baixara a fonte da pel daquela, a ver como quedara, que non lle fixo nada. sí, pero unha vez que ya destruído, totalmente destruído. Sí, Ahora estuvo tapada, cando eu era... Acaban de reconstruir. Sí. No, mira! Eu estaba en Berce. Bate o soneira, Pero depois, cando xa nascera... bate o soneira! Estaba vendo a señora e tío... Xa que estamos aquí, Eu quero a fin! sí, dámoslle remate, porque aquí xa vemos tamén o coído, e a zona, o dos secadeiros, entón dámoslle aquí remate, bueno. Bueno, xa sabedes todo para que eran eses paus, verdad? Para sacar os peixes! Para sacar o congrio, efectivamente, a eso, porque Muxía, e sabedes por que o congrio sacaba ben a Muxía? Porque puxaron tantos secadeiros aquí en Muxía de congrio, por que? Porque hai vento. Aí está, vento, pero non vale calcara vento. Vento seco. Nordeste. O nordeste. O que cando ven o vento do sur, que ven da lada, da lada facho, ese vento é malo, porque trae humidade e non cura peixe, non cura ben o peixe. Ten que ser vento do nordeste, seco, e frío. Eso que dirades o vento seco. Aí está, bueno, pois... Aí se sabedes como facían tamén, como colgaban o congrio, colgábano aí a secar, primeiro levaban aquí na caseta con agua do mar, ten que ser todo con agua do mar,
senón tampouco cura ben, e despois poñíano aí a secar, durante 15 ou 20 días para que secara e depois exportábano para vender. Pois Muxía viviu do congrio durante moitos anos e foi un das industrias máis importantes que tivo Muxía. Desde fai moitos anos, a mellor xa fai 700 ou 800 anos, ou a mellor moito máis. Xa os primeiros habitantes que se instalaron en Muxía xa curaban o peixe, porque antes, claro, secaban o peixe, tamén secaban os xurelos, o pulpo, e tamén os pintos e as maragotas. Bueno, secaba moito. Había, por exemplo, casas que secaban os pintos cando chegaba o inverno para comelos despois en Nadal. En Nadal ten o peixe así, se había moito mar e non se podía ir ao peixe, pois secaban e tiñan o peixe seco aí para poderlo comer. Noite podían roubar, porque viña calquera, collía un congrio e levaba para casa en momentos de fame, que ao mellor non había moito que comer, habendo aquí o congrio, pois podían o coller. Entonces eles inventaron unha lenda que lle funcionou moi ben, que sabedes que o congrio curado, como comentabades aquí, cheira moi mal e é repelente, e polo tanto non diga como van a comer eso, comen os que non teñen outra cousa que comer, os que son, claro, non teñen peixe e tal. Entonces esa lenda funcionou moi ben, porque claro, pero non lle dicían que o congrio curado pagábase máis caro co peixe fresco ou co bacallao, que era un plato de luxo. Na zona do interior solamente se comía en certas épocas do ano, cando era Vixilia, por Semana Santa, e cando era por Nadal, como plato principal, como aquí comíamos, hoxe comemos o marisco, ou comíamos aquí, pois, por exemplo, eu que sei, pois o bacallao ou outras cousas, tiñan moito valor, é dicir, porque, e ademais o bo que ten o congrio curado é que con pouquinha cantidad dalle moito sabor aos platos, e é unha pena que non continúen, porque para este restaurante, digamos, de luxo, sería un plato con un sabor moi característico, con moita identidade, a sabor a mar, pero perdeuse, non? Bueno, hai agora... Unha amiga dunha das que estaba ali levou un cacho, 2 kilos ou así, para Rías Baixas, e sí que sabían facela, e ese chamame dicindo que buísimo estaba o congrio curado. É como é a cousa, non? Aí está. Bueno, e o outro lado, xa para acabar, o coído, xa sabedes que en Muxía, como pasa tamén noutros sitios, pasa na Coruña, porque Muxía é moi parecida a Coruña, é a Coruña en pequeno. Entonces, hai o mar de fora e o mar de dentro, como hai en Fisterra tamén, o mar de fora, o que pasa que aquí non lle chamamos mar de fora, chamamos o mar do coído, pero é o mar de fora, que é ese mar bravo, que fala moito López Avente del, que tiraba por muros os valados das leiras e cruzaba a Muxía dun lado a outro. Ese era o mar do coído. E despois estaba o mar suave, máis maino, máis amable, que era o mar da Ribeira, a Ribeira de Muxía. Entón había eses dous mares. Bueno, pois o coído era ese mar que no inverno roncaba e que atravesaba antes de este muro Muxía moitas veces, inundaba as rúas e todo eso, non? Bueno, pois sabedes que tamén no novembro de 2002. Claro, vos ainda non naceredes, pero un barco que estaba aquí a 4 millas botando o chapapote, chegou, o primeiro chapapote que chegou foi ali a barca, máis aquí, foi a zona cero do Prestige. E entonces, bueno, pois hubo aquí moito os voluntarios que viñeron a limpar, miles de voluntarios que viñeron a limpar. Sabes que hai o Salón de Voluntariado? Sí. Pois é o nome porque os voluntarios que viñeron a sacar o chapapote, porque había que sacarlo da costa, porque senón non había ver peixes, non se podía nin andar polas pedras. E hai, daquela época, ten que existir un montón de... É a vosa colaboración por... Temos o último poema de Mateo. E agora imos a ler o último poema que é o de A Camposa. Aí a Camposa. A Camposa, sí que... A Camposa era un campo que non tiña prácticamente vegetación, que é onde está agora o Salón de Voluntariado. Que mo dixan a mí? Sí, efectivamente. Que mo dixan a min que a Camposa non tiña absolutamente nada. Chamaba a atención. A ver.
A Camposa. Pouco a pouco fun andando astra a Camposa. Astra aquela camposiña seca e árida, sin frescuras, sin verdores, sin fragancias, cunhas ervas muchadiñas e tristeiras, que, cativas, ali crecen sobre das areas blancas. Astra que aquela camposiña, como a diosa doce e pálida, coloquei nos altares agochados, no máis fondo das entranas. Fun andando paseíño, que a Camposa solitaria, sin frescuras, sin verdores, e coas ervas muchadiñas, simboliza a miña alma. Escumas da Ribeira. Moi ben, moi ben. Bueno, podedes ver aquí unha imaxe que hai da Camposa, de onde estaba o campo de fútbol. Mirade por aí como era, todo, claro, as leiras, todo cheo de leiras, pero despois fixe aí un campo de fútbol. E aí na Camposa, o campo de fútbol de Muxía estaba aí na Camposa, que era este. Ocupaba esa zona. E víase por aquí o Monte Corpiño. Mirade como era antes a Camposa. Sí, aquí é onde está o colexio, pero o instituto ahora, o instituto. Onde está o instituto? Eran as escolas. As escolas. Ese é onde está agora o voluntariado. Miriam, onde tiña, hicimos cojar o paseado. E as primeiras casas baratas fixadas en la sala. Pon aquí o seu símbolo. Aquí comer. Sí, se acabó. Aquí acompañamos. Hasta logo a todos. Marcho, que non me queda un cacho. Será outra de decía de Argentina. Tiene dúas zonas, unha de Argentina e outra de Venezuela. Non chamamos Sí, seu collo. un pouco máis.